Hola, bo día. Hoxe estoy facendo, ese domingo fixen unos garabanzos con un pouco de pataca e un pouco de polo, algo suave, pero se me ocurrió apartar os garabanzos e facer aquí sin el auga, sin a auga, os trituro con unha batidora e lle agrego allo, cebola, un pouco de perexil, bueno, todo o que queráis agregar. Hai moitísimo, pimenta, quen quera, e quen non, non se lle agrega. Ben, o que queráis. E os queda unha pasta máis ou menos así. Se agrega tamén uno ou dos ovos, e o pongo despois, vou facendo unha bola, e o pongo na, no pan rallado. Desta forma, logo, lo paso para aquí, e me estoy facendo unhas albóndigas a partir de garabanzos. Non teñen a forma exacta, non son iguais, pero bueno, a ver que nos contan aquí, se lles gusta ou non lles gusta. Eu creo que sí, mira, este xa está tomando cor. Eu xa probé unha e me parece a mí que vai quedar fetén, de maravilla. Xa veremos, Vou poñer pausa un segundo. Ben, non sei se dixen albóndigas, mas ben croquetas, vale? Non lles doi máis forma porque se me pegan. Entón, aquí agora con o arroz intento lle dar un pouco máis de forma. Eu tampouco sou un especialista das formas. O meu non é o arte. Está claro. Podes facer máis alargadas, máis tal, redondas, como queirades. E son unhas croquetas que ten ovo, ten garabanzo, e lle podeis al picarlo, lle podeis agregarle cebola, allo, todo o que queirades. Un pouco de pimenta, sexa picante ou non. Pero máis ou menos veis a idea, non é difícil. Recordad, facéis os garabanzos e apartáis, sacáis o líquido e apartáis parte deses garabanzos. Batís xunto con todo o que querades agregar, cenoria, allo, perexil. E unha vez batido, lle agregáis, agregáis unos ovos e unha vez o pasáis a pan rallado. E logo, fritido. Aquí me quedou unha que está un poquinho máis dorada, bueno, eso xa vai según o gusto de cada un. E ben valen como croquetas caseras, e isto é unha bomba de proteína, 100% proteína. Pois espero que os haxa gustado, é un plato que sale de outro plato. E incluso, antes de facerlas, incluso podeis, se lle dais ben a forma, podeis conxelarlas para outro día. O sea, isto é ir buscándose a vida, non hai máis. Bueno, veña, que tengades moita saúde, e sabéis que ante a crisis un se vai buscando a vida como pode. Sempre hai cousas para inventar, na cociña sempre, sempre. Veña, despídome, ta próxima.